Pois estamos co sacerdote e teólogo Andrés Torres Queiruga, ribeirán do 40, nacido no seo dunha familia mariñeira, concretamente na parroquia de Aguiño, que ademais de ten tributado xa varias homenaxes ao seu ilustre veciño, e que, un pouquiño xa máis mozo, despois marchou para Santiago de Compostela, veu para esta cidade na que hoxe nos recibe, para comezar unha formación eclesiástica, primeiro no seminario de aquí, de Santiago, e máis tarde na Universidade de Comillas. Pero comecemos entón por eses comezos, esa formación, esa época, esa etapa de formación, para preguntarlle en que momentos e que lembranzas conserva pois do nacemento desas tres vocacións, non, que van a ser pois, os auténticos piares do seu camiño. Estou a falar, claro, da vocación relixiosa, da intelectual e da galeguista. De que xeito naceron elas tres? Que recorda destas revelacións cando vostede era mozo? Pois, posiblemente teña que dicir que a primeira foi a intelectual, naturalmente, entre aspas, porque eu de pequeniño, non sei por qué, porque na miña casa non había apenas libros, había 2 ou 3 libros, miña irmán era maior que a min e había algún, pero devorei os libros das 2 bibliotecas escolares que tiñamos en Aguiño, porque nós pronunciamos con geada totalmente. E entón, eso sí, eu realmente non sei como, pero desde moi pequeniño naceu en min espontaneamente a afición á lectura, e para min o ideal era realmente saber. Tiven a sorte, conteino moitas veces, de ter un gran mestre, que era palentino, non falaba galego, pero era moi respetuoso con todo. Logo, a vocación religiosa, nós non tiñamos naquela ni siquiera parroquia, Aguiño non era parroquia, era unha filial da parroquia de Carreira, que era unha parroquia históricamente moi importante. Bueno, logo sí, ao empezar religiosamente a ser atendido a Aguiño, viñan curas novos, porque viñan de capelláns, que lle chamábamos nós. Había un ambiente de outros seminaristas por ali, e entón eu enganchei unha cousa ca outra. Un ambiente religioso e un ambiente intelectual, e entonces, de feito, eu antes de ir para o seminario estuve estudiando en Ribeira, que eu recordo moito, nun colexio daqueles privados, e fixen nun ano, como tiña moi boa base da escola, ingreso primeiro e segundo, por certo, con moi boas notas, pero, ben, e entón, cando fui ao seminario, empecé de novo en Santiago. E entón, ali en San Roque, estiven 3 anos, tuve 3 cursos, porque estábamos provisorios, estaban facendo o seminario menor. Depois de 3 anos, ali tiven a sorte de ter un profesor, don Manuel Ferro Couselo, que lle gustaban moito as matemáticas e tamén lle gustaba o alemán. Como o meu mestre me enseñara moitas matemáticas e a min tamén me gustaba moitísimo, agora xa non sei nada, pero daquela sabía moitas, empezou a poñerme lar aficionado a poñer problemas que ninguén lle podía resolver. Cando acabei de resolverlle todos, díxome, bueno, pois agora estudia alemán. Púseme unha gramática en letra gótica, eu non sei se ti sabiches, viríala algunha vez nun libro, que era horrible, sin máis explicación, se púseme a estudiar alemán. E logo xa, ao entrar de Santiago, pasei a Comillas, naquel momento, unha universidade dunha altura enorme, era resida polos jesuítas, unha biblioteca espléndida, e descubrín a Galicia. Eso tamén é curioso. Eu sempre fui educado en galego, polo tanto, para mí non era problema, pero a miña formación cultural era castelán, como a de todos os rapaces da escola. En unha desas viaxes, porque cando viñamos de vacacións aquí, era unha vacación do Nadal, encontrei por casualidade a Ramón Piñeiro, que me presentou un amigo. E entón, cando eu xa volvín para Santiago, pois Piñeiro é alguén que significa moito na miña vida, non? Porque me confirmou toda a miña vocación galega, que a levei a Comillas, e realmente eu ali, de alguna maneira, metí unha pequena revolución, porque eu quería prestixiar Galicia e tamén convencer aos meus compañeiros de que cultiváramos a literatura galega, a lingua galega e tal. Eso contaxiouse tamén en Salamanca, que tamén había xente moi boa, pero eu creo que orixe foi Comillas. E logo en Roma, que se falou logo dos irmandiños, etc., etc. Pero, bueno, foi interesante porque no clero, é dicir, nos estudiantes de sacerdotes, nos seminaristas, prendeu con moita forza a chama da preocupación por Galicia e de facer ou contribuir a facer unha igrexa galega encarnada na nosa cultura galega.
Por todo iso lle vou a preguntar tamén, don Andrés, pero para ir avanzando, efectivamente, licenciase vostede primeiro en Filosofía en 1962 e despois en Teoloxía en 1966, ano no que se ordenou presbítero e decidiu continuar os seus estudos pois alá na Universidade Gregoriana de Roma. Na capital italiana é onde vai coincidir con esas persoas que agora mencionaba, un grupo de relixiosos pois tamén galegos, non? Entre os que salienta, pois, por exemplo, Xesús Ferro Ruibal. Pero explíquenos un pouco que puntos en común compartía vostede con eles e cales eran as arelas así que atravesaban aquel grupo de mozos. Antes de pasar a eso, porque me esquecín de falar dun descubrimento que fixen con ellas porque me marcou moito, que foi descubrín a Amor Ruibal. Eu sabía que tiñamos aquí un gran sabio, que tiña unha gran obra, e fascinoume sobre todo pola súa profundidade, pola súa independencia, pola súa universalidade e polo descoñecido que era. Eu creo que é, indudablemente, a figura de pensamento máis universal coa que conta Galicia, sin comparación. Pero ben, entón chegamos a Roma. En Roma, ali encontrámonos compañeiros que normalmente nos conocíamos de aquí, non foi crear ali algo novo. E como estábamos alá, pois tamén era unha maneira de querer volver aquí, porque claro, ibas a Roma coa idea de volver aquí, e entón estes problemas que tínhamos, que empezáramos en comillas, que empezara outro grupo en Salamanca, pois converseu ali nuns poucos, pero outros quedaron por aquí. E entón aquel grupo pois colleu os irmandiños que lle pusemos en algunhas reunións que tiñamos en vacacións de verán aquí todos xuntos, e deunos moito ánimo. De Roma, en cambio, para min tamén era moi importante facer a tese sobre Amor Rival, porque eu quería demostrar que Amor Rival non era un ben galego, non era un pensador provinciano, sino que el vive, Amor Rival, e con isto falamos de temas distintos, pero el vive posiblemente a crise maior anterior ao Vaticano II que viviu a Igrexa Católica e a súa maneira protestante, que foi realmente cando todos os estudios históricos que empezaron na Ilustración, a nova filosofía da Ilustración, impactaron no mundo teolóxico e promoveron unha renovación de querer reinterpretar o dogma, de querer reinterpretar toda a maneira de interpretar a fe, e creou unha crise enorme na Igrexa, porque claro, a Igrexa, como eu digo, é un barco enormemente grande e antigo que cambiarlle o rumbo é moi difícil. Pero eu intentei ali facer unha tese nada menos que sobre a evolución do dogma, inda que un profesor me dixo que Amor Rival non valía para unha tese, fixémonos sempre, e entón eu cambiei inmediatamente de profesor, cambiei de tema e tive a sorte de coller o tema da evolución do dogma, que para min, apoiado en Amor Rival, me deu unha enorme liberdade á hora de interpretar a fe desde o punto de vista teolóxico. Por iso eu digo que Amor Rival teño unha deuda absoluta no pensamento e na maneira de pensar con ele. E creo que intentei mostrar coa miña tese na que eu acabei de formarme en filosofía e teoloxía, porque me dediquei cunha intensidade acaso excesiva que logo me costou unha pequena depresión ao chegar aquí, pero creo que demostrei, eu xeo convencido que mostrei que naquel momento de crise a persoa máis lúcida que ofrecía unha posibilidade máis equilibrada, non en todos os aspectos, lóxicamente, un home só non fai todo, porque había grandes pensadores tamén, pero que fai unha aportación máis profunda e máis equilibrada para superar e avanzar sobre aquela crise, foi Amor Rival desde aquí de Santiago de Compostela. Efectivamente, doutoras en Teoloxía en 1973, efectivamente con esta tese da que nos estaba a falar, Constitución e evolución del dogma, la teoría de Amor Ruibal e súa aportación. Trasladouse a vivir xa para sempre aquí en Santiago, en canto se doutorou, pero en 1988 doutorase outra vez, nesta ocasión en Filosofía, co estudo Noción, Relegación, Transcendencia, o coñecimento de Deus en Amor Ruibal e Xavier Zubiri. E que para vostede a teoloxía sempre pasou por un pensamento rigorosamente filosófico e crítico, herdeiro da maiéutica socrática, capaz de propoñer revisións dende a modernidade, seguindo esa reflexión filosófica e social da Escola Crítica de Frankfurt, unha das súas influencias. Detállenos un pouquiño máis sobre a súa proposta teolóxica xeral, entendida dende esta filosofía crítica. Vamos a ver, o que dicía de Amor Rival foi fundamental para min e foi fundamental a tese sobre a evolución do dogma.
porque ese deume esa flexibilidade de comprender que, por un lado, a fe remite a unha experiencia moi profunda, que, polo tanto, ten unha continuidade histórica. Eu síntome contemporáneo de Agustín, de Tomás de Aquino e de San Irineo, que era do século II, en canto á vivencia da fe e o intento de interpretala. Pero, evidentemente, interpretar a fe, unha cousa é a experiencia do que aí se quere dicir, e outra a maneira de expresala en cada época cultural. Entonces, o estudio da evolución do dogma, apoiado na filosofía e nos estudios que morre vai, porque fíjate que el tamén fai unha análise histórica do que el chama esa liña de contacto entre filosofía e teoloxía que vai recorrendo todos os recovecos da historia. Entón, a min ese deume unha enorme flexibilidade. Pero a noxeoloxía de Amor Rival, é dicir, a súa maneira de interpretar o coñecemento, a relación entre esta experiencia profunda, este que podemos chamar coñecemento atemático, prelóxico, e a constitución lóxica, a interpretación xa sistemática, esta dialéctica que eu estudiei moito na tese, siguen estudiando logo, na tese en filosofía, logo aludirei a Zubiri, pois é a que me permitiu a min, e creo que sigue permitindo, porque sigue alimentando todo o meu traballo, o dedicarme realmente no posible a interpretar a fe, pero a partir da Ilustración, é dicir, non a partir da Ilustración, a partir da revolución cultural da Ilustración e, polo tanto, mostrar que a fe pode expresarse, pensarse, coa liberdade que nos dá o pensamento ilustrado, que ten que situarse tranquilamente e libremente ante o tribunal da razón. Por iso eu nunca quixen dar os meus libros á censura eclesiástica, porque me parecía que era negar a liberdade, que era unha especie de confesión de non pensar libremente na teoloxía. Eu penso, creo que son moi responsable, eu non son un revolucionario, aínda que tampouco me conformo realmente co simplemente recibido, pero procuro non ser rupturista, sempre estou nesa dialéctica entre continuidade de fondo e actualización nos conceptos, nos símbolos e na mesma expresión, e neso está todo o que eu intento aportar á teoloxía nos diversos temas que fun tratando, e que estou tratando. Non menos importante no seu legado é o íntimo vínculo entre o seu pensamento contemporáneo e o forte compromiso con Galicia. Isto é o que fixo de vostede pois, o fundador dunha teoloxía de signo galeguista ou, como dixo efectivamente o seu bo amigo Ramón Piñeiro, o primeiro teólogo galego como tal. De feito, xa dende o Concilio Vaticano II xurdiran varias propostas pois para reflexionar sobre o que sería unha idea dunha igrexa galega como tal, co obxectivo de unir esa fe cristiana con creencias pois, de tradición galega, tradicionais galegas. E dese mesmo ano, de remate do concilio do 1965, refírome data o seu primeiro texto, que aparecía publicado no número 9 da revista Grial, que se chamaba Nota para unha teoloxía do galeguismo. Podería vostede, entón, sintetizarnos os principais puntais da mesma? Non recordo xa o que tal como expresar o artigo. Eu que expresaba aí a miña idea, o meu ideal de dicir, si pensamos, o cristianismo é unha religión que fala de encarnación, polo tanto non fala de especulación nas alturas, sino de encarnarse na terra, pero o que decía que, indudablemente, si queríamos estar en Galicia, tiñamos que facer unha teoloxía desde a sensibilidade galega, desde aos referentes culturais galegos, naturalmente abrindo a universalidade da Igrexa total, eso é claro. Pero, en todo caso, o meu proceso era toda obra que podía publicar en galego, sin cargar demasiado a posibilidade das editoriais, porque a hora de ter que vender, sabes moi ben que aquí non publicamos para facer diñeiro, senón para facer cultura galega. Bueno, pois todo o que se pode facer aí sempre procuro facelo primeiro en galego e logo que se faga traducción e que conste que é traducción do galego. Bueno, e entonces, esa é a idea fundamental. E, polo tanto, naturalmente, eso implicaba tamén convidar a Igrexa ou traballar aquí para que os sacerdotes para a liturxia e mesmo para os fiéis que queran ler a religión, pois
proporcionarlles os textos tamén en galego, os grandes textos cristianos en galego. Non tiñamos a Biblia en galego. Había algúns libros soltos e tal, pero non había. Non tiñamos os libros litúrxicos en galego. E entón, eso non é que eu fora o único, pero realmente puxen moita carne no asador para traballar nesa traducción. Eu podo dicir que, por exemplo, na traducción do misal, como sou dicir, pasou toda polo meu bolígrafo, o galego, axudado, por certo, por xente, por filólogos galegos, do Instituto da Lingua, sobre todo, que nos reuníamos alá en Sobrado dos Monses a repasar a traducción do misal galego. Logo logramos que un grupo de escrituristas tamén se propuxera traducir a Biblia ao galego, que é todo un mundo. Aí tamén traballei ao principio, no primeiro de repasei toda a traducción da que logo se encargou xa un biblista. O que quería dicir con eso da teoloxía do galeguismo, quería dicir eso, realmente facer unha teoloxía con sensibilidade galega, atento aos destinatarios galegos, coidando de ter todas as referencias posibles da cultura galega, en canto relacionadas con este tema religioso, e iso sería o que quería dicir. Claro. Era de esperar que froito deste pensamento exixente, brillante, pois dese vostede o prelo, pois claro, libros de corte ensaístico, polos que, ademais, recibiu importantes galardóns. Esta bibliografía iniciouse pois, da man da SEPT, unha editorial galega de signo cristián, xa como autor individual en 1973, publicando Teoloxía e Sociedade, e en 1977 sae do prelo Recuperar a Salvación, polo que recibiu o Premio da Crítica de Galicia de ensaio. O mesmo galardón vai levar, ademais, polo seguinte volume, A revelación de Deus na realización do home, que xa viu a luz en Galaxia no ano 85, e o Antón Losada Dieguez, polo que o seguiría, Recuperar a creación por unha religión humanizadora, do 96. Sumaránse outros, como O inferno a revisión, do mesmo ano, do 96, Repensar la cristología, ensayos hacia un novo paradigma, do 96, Repensar a resurrección, do ano 2002, ou Repensar o mal, que publicou Galaxia en 2010. Ademais, compre dicir que moitas destas obras traducíronse tamén á lingua castelá, o portugués do Brasil, o italiano ou o alemán. Por que considera que segue a ser importante editar para o gran público pois, os últimos avances do pensamento teolóxico e que conciencias aspiraría vostede a alimentar cos seus libros? En que sentido? Recuperar a Salvación para min foi a experiencia que marcou a miña orientación fonda do que quero aportar á religión, á interpretación da religión, se entende, non? Que foi o caer na conta de que si pensamos en Deus na vida, aqueles que creemos descubrir a súa existencia, só ten sentido se o vemos como salvación, como afán de axuda, como aportación positiva á nosa realización humana. E iso en min clavouseme como a gran aportación. E iso, sobre todo, porque eu lle tuve moito medo a Deus. Eu, como era un rapaz moi acolledor, sensible, religiosamente de pequeno, creín todas aquelas doutrinas que nos daban naquel momento e eu vivín bastante aterrorizado polo inferno. Incluso algunha predicación que recordo que é espantosa, pero escribí un libriño que hai que repensar o inferno, o inferno é revisión, porque non se pode creer, eu non creería en Deus se tuvera alguén castigada eternamente no inferno. Eso é unha barbaridade. Por lo tanto, dixen eu, non quero negar o que se quería dicir, porque o inferno alude a algo que, por desgraza, é moi humano, que nós podemos arruinar a nosa vida, eso é claro. E logo, claro, súbense aos temas grandes dogmáticos, grandes temas teóricos, para mostrar que todo o que digamos no dogma, en eses grandes tratados, é coherente con este Deus Salvador. Por eso a veces levan un subtítulo a revelación de Deus na realización humana. Vai por aí. Ou logo tamén o carácter universal, que o cristianismo non quere apartarse das demais religións, senón dialogar con elas. Porque se este Deus é puro amor e pura salvación, é pura salvación para toda muller e para todo home que ven a este mundo. Por lo tanto, tamén para todo esforzo religioso da humanidade, porque Deus non ama máis a un cristián, ca un budista, ca un islámico e ca un pagano dos máis antigos.
Pois este é un pouquiño o meu interese así. Entón hai esta serie, que hai a serie de recuperar e a serie de repensar os grandes temas. Agora estou co tema justamente do misterio de Xesús de Nazaret, intentando repensar toda a teoloxía, todo o fundamental da teoloxía, de tal maneira que Xesús de Nazaret pudese firmar, se entendese hoxe a nosa lingua, estuvese por aquí. Pero é unha aventura moi forte que me está costando moitos anos e non sei se a levarei a cabo. Bueno, sigamos a tirar do fío das publicacións, pero agora máis das periódicas, como voceiros e divulgadores do pensamento así, pois ese que un pouquiño máis inmediatos, non? Estamos a falar co que foi o director, ademais de cofundador de Encrucillada, Revista Galega de Pensamento Cristián. Fixo, ademais, teño entendido que ni máis ni menos que por 30 anos. Está dudando ainda, de canto esteve, sí, deben de estar de... 1977, en canto houve a posibilidade sí, de pasar a dirección a outro que apareceu coa suficiente preparación para poder continuar. Claro. Tiñamos ganas. E ademais aí teño que dicir que os que estábamos soubemos retirarnos de verdade. Seguimos na revista, pero para nada queremos interferir na dirección e no seu goberno. Bueno, pero foron 30 anos letra, dende sí. o 77 até o 2007. Sí, non sí. está mal. Ademais, pertence tamén vostede ao Consello de Redacción de varias revistas teolóxicas españolas e tamén ten divulgado o seu pensamento pois xa de xeitoral ao participar en numerosos encontros por todo o mundo, sempre desde esa perspectiva que falábamos, non, crítica, humanística, poderíamos decir revisionista, non, case, bueno, pois tratando de dar unha volta de torca aos postulados existentes, non? Cousa que en ocasións chegou mesmo a incomodar a certos sectores, bueno, minoritarios, pero se cadra máis conservadores, non? Sí. De onde lle nace a vostede, don Andrés, ese espírito crítico, revisionista? Que pensa vostede que se pode gañar da man del e quen o pode gañar? Vamos a ver, o que estou eu dicindo, para min nace de moi do fondo que esta preocupación pola fe e por presentar un Deus salvador e humanizador. Por lo tanto, este é o meu interese e quero que tamén isto se realice en Galicia, que empece por Galicia. Por lo tanto, unido a outros que están no mesmo interese, sobre todo a partir do Vaticano II, pois xuntámonos para estas ideas tamén facelas presente pois con medios como son as revistas, a prensa ao principio, eu traballei bastante tamén ao principio na prensa, tiña unha colaboración semanal, logo deixeina, algunhas veces incluso na radio estiven hasta que me cortaron. Ben, pero quero dicir que todo o meu esforzo é por encarnar as ideas, o que dicíamos ao principio, esta nova comprensión, colaborar, non son único naturalmente, unirme a todos os teólogos que están intentando renovar a teoloxía e facelo desde Galicia e para Galicia, para a Igrexa Galega. Outra das súas maiores contribucións á cultura galega, xa mencionou un pouco de pasada vostede, sen dúbida, a da traducción da Biblia á nosa lingua. Un proxecto que tamén debedor das posturas do Concilio Vaticano II, nesa aposta que traía por unha liturxia máis próxima ao pobo, e en coherencia con iso, pois, nas linguas vernáculas, en sustitución do latín, claro. Un grupo de traballo con tal empresa, coordinado por Torres Queirúa e Xosé Fernández Lago, vai constituirse en 1973, traducirán os textos sagrados directamente do grego, do arameo e do hebreo, alcanzarán en 1989 xa a edición completa da Biblia en galego, polo que, ademais, xusto o ano seguinte recibirán ex aequo con outro traballo o Premio Nacional de Traducción de España. Que supuxo este proxecto na súa carreira, que dificultades afrontou e tamén que aprendizaxes? Propiamente, na miña carreira non, porque eu non son propiamente biblista. Estudio moito a Biblia, porque dou cada vez máis importante, pero desde unha perspectiva hermenéutica de como temos que interpretala hoxe, porque creo que un dos grandes problemas que ten a teoloxía, incluso a máis progre, é que ainda hai moito fundamentalismo na lectura da Biblia. Entón, o meu interés, justamente porque non son biblista, pero que procuro coñecer moi ben os traballos dos biblistas, está en interpretala. Por lo tanto, o meu foi unha contribución casi supletoria, porque ainda non había un grupo de biblistas que se encargaron deso. Por eso, en canto se encargaron,
que me excluíron un pouquiño ao final, non os biblistas, sino desde parte máis arriba, pero, bueno, en todo caso, eu deixei con moito gusto a dirección a Fernández Lago, que se dedica directamente á Biblia, porque eso xa estaba logrado que se traducira a Biblia. De feito, a nova traducción sale moi millorada, non só bíblicamente, sino sobre todo lingüísticamente. Ademais das súas facetas como pensador e como escritor, que son as que vimos un pouco de repasar, mantivo tamén a de docente. Hai que lembrar que comezou a impartir teoloxía no Instituto Teolóxico Compostelán dende finais xa dos anos 60 e a comezos dos 90 acadou a cátedra de Filosofía da Religión en concreto na Universidade de Santiago de Compostela. Nela ensinou tamén os clásicos da metafísica e filosofía alemá na época da Ilustración, esa época que lle resultaba tan interesante. Filosofía da religión, que era un Filosofía da pouquinho... religión, claro, Sí. especificamente. Hai que dicir que vostede sempre foi un gran coñecedor da filosofía da cultura alemá, por iso tamén impartiu esa materia tan específica de filosofía alemá nesa época que tanto lle inspiraba a vostede, a da Ilustración. Que diría que lle deu a vostede a docencia e cales pensa que son a día de hoxe os retos que encara o estudo da teoloxía e da filosofía? Ben, efectivamente, eu teño dividido, digamos así, 20 anos de ensinanza no Instituto Teolóxico de Santiago e 20 anos na Facultade de Filosofía da Universidade de Santiago tamén. E foi, de alguma maneira, forzado. É dicir, a miña vocación, intelectualmente, eu sempre digo que ao principio é que fun durante moito tempo un pouquiño, como diría eu, bigámico, porque o meu interés filosófico e o meu interés teolóxico iban moi unidos. E cada vez, naturalmente, fun derivando cara a unha monogamia teolóxica, pero incorporada moito dentro da teoloxía. Bueno, por lo tanto, o meu proxecto era permanecer sempre ensinando a teoloxía. Tratei moito, enforceime, porque aquí houbera unha facultade de teoloxía. Houve en algún momento que xusto cando eu viña para aquí desde Comillas, Barreiro Fernández, Silva Costolla, co cardenal Quiroga, tiñan un proxecto moi serio de facer unha facultade de teoloxía e eu cheguei con esa ilusión, pero fracasou por o que levaba un canónigo, Rei Martínez, púxose enfermo, incluso mentalmente enfermo, cortouse e logo ese proxecto cortouse. Houve un momento en que parecía que iba a renacer, estando eu xa aquí, con Suquía Goicoechea, co arcebispo Suquía. Morreu. E iso foi para min realmente unha cousa tremenda, pero nunca renunciei a continuar ensinando na teoloxía. Pero sucedeu que nós aquí, na nosa diócese, estivemos na restauración católica, de non levar de verdade o concilio adiante, tivemos os dous grandes, diríamos, directores desa restauración que foron Suquía e Rouco Varela. No tempo de Rouco Varela había moita tensión entre a miña orientación teolóxica e a que o arzobispo Rouco Varela quería deixar aquí. E empezou a darme cortes, a prohibir cousas, e entón eu comprendín que tiña que facer unha opción a que antes me negara, tuvera convites e invitacións, que era pasarme á filosofía incluso para manter a miña liberdade teolóxica, para ter de que vivir sin isto. E entón foi o momento en que dei o paso a facer oposición, a titularidade, non fun catedrático nunca, porque tampouco me interesaba, pero foi unha experiencia bonita para min, incluso desde o punto de vista religioso, sobre todo a filosofía da religión, porque eu aí tiña que explicar a religión, pero non desde o punto de vista filosófico, non estrictamente confesional. E eu era moi consciente, nun momento en que, ademais, normalmente a maior parte dos alumnos proclamábanse ateos con moita solemnidade, e eu non trataba de discutir con eles. Eu sempre dicía, mirade, eu aquí douvos o que me parecen as razóns filosóficas en que se apoia a religión, e o único que vos diría é que, cando acabedes o curso, teñades máis razóns para a vosa opción, ou a favor ou en contra da religión, que tivedes a ocasión de pensar as razóns que están aí e ver se vos convencían ou non. Pero para min xa me obrigou a usar un vocabulario que non podía ser especificamente
do xénero teolóxico, non da serga teolóxica, senón un vocabulario que fose asimilable culturalmente. Obligoume, polo tanto, a tratar da religión, pero dunha maneira o máis intelixible posible nunha cultura normal. E iso pasou a influir na miña teoloxía, que é neste meu afán de facer unha teoloxía que este en sintonía cultural, que poda unha persoa culta aceptala ou non, pero que realmente pode entendela. E, de feito, eu tuve experiencias moi curiosas de algún novelista famoso, de algún filósofo famoso, que me escribían sin conocerme, dicindo, bueno, con isto podo dialogar, con isto podo dialogar. Pero non sei, quedalle a vostede algunha espiniña, algún proxecto, algunha arela que aínda lle queda no camiño e lle gusta? Quédame claramente a de que Galicia é unha nacionalidade que non ten unha facultade de teoloxía, que me parece unha vergoña. E parece máis quero dicirlo públicamente, e parece un escándalo que haxa 3 ou 4 seminarios, mal gastando moito diñeiro, porque a pouco que costen, e costan pouco porque son moi minoritarios, mal pagados, unha biblioteca que gasta pouco, pero que ten que ser unha biblioteca universitaria, pero están malgastando o pouco diñeiro que ten a Igrexa dividida en poucos. Logo, hai, para facer un estudio algo elevado en teoloxía, hai que depender dunha universidade de fora, repítese o que pasou ás ordes religiosas que tiñan os seus grandes abades ou os grandes superiores, maiores, fora de Galicia. E iso a mí pareceme un escándalo, que a Igrexa Galega leve tempo en que non é capaz de xuntarse, que os nosos bispos non sean capaces de xuntarse e facer a planificación dunha facultade de teoloxía, que agora xa é máis difícil porque se perderon moitos que podían ser profesores, pero é sempre posible, polo menos, facer un comenzo serio de un centro teolóxico que pense a fe para axudar a que a fe se predique e se catequice en Galicia de unha maneira actual e que sexa asimilable para que realmente o Evangelio se predique de verdade en Galicia. Esa é a miña grande espiña neste tema, sen dúbida ninguna. Estamos nunha cidade das máis importantes para o catolicismo, que podemos dicir. Bueno, imos enfocar cara ao final xa en positivo, membro de número da Real Academia Galega a proposta de García Sabel, de Fernando del Riego e de Ramón Piñeiro, xa dende ano 1980 e cun magnífico discurso sobre a filosofía da saudade, que cousa fermosa, membro tamén do Consello da Cultura Galega, Galego Grexo en 1994, Premio Trasalba en 2003. Señor Torres Queiruga, con que fitos da súa carreira ou da súa evolución persoal, ou evolución de pensamento, quedaría vostede, sobre todo a día de hoxe, ou como lle gustaría que se continuase o seu legado? Pois non diría. Na parte de Galicia o que máis agradezo naturalmente foi o da Academia, porque foi para mí unha auténtica sorpresa. Mira que eu tiña amizade con Ramón Piñeiro e nunca me falara disso. Eu nunca pensei que me foran a chamar. Comprendino no sentido de que o traballar tanto polo galego na Igrexa era unha maneira de aportar aí unha perspectiva, e comprendino, pero realmente nunca me considerei merecente deso, porque teño que dicir que me gusta moito a filoloxía, pero como mero aficionado, porque me gustan moito os idiomas, pero realmente, bueno, acepteino con gusto, colaboro no que poido, pero non é, pero sí, creo que neste aspecto cultural, diríamos, foi o premio máis grande que recibín, e que máis agradezo. Como lle gustaría que se continuase o legado en xeral de Torres Queiruga? Bueno, pois que houvese sempre xente que desde dentro da Igrexa, porque dado o meu ser de teólogo, pois que loite porque a Igrexa sexa verdadeiramente galega, que realmente se pode dar a entrar en todas as igrexas galegas e escoitar a liturxia en galego, a predicación en galego, sin excluir a ninguén cando sea necesario, porque sempre somos acolledores, pero que isto estamos moito lonxe, moi lonxe de conseguirlo. Eu creo que houve un retraso das conquistas primeiras que se fixeron despois do concilio. Quedan, de todas maneiras, grupos moi vivos que siguen ou seguimos traballando, pero realmente non estou satisfeito para nada coa acollida e coa promoción oficial que se está facendo do galego na Igrexa Galega, e esta é outra gran espiña que teño, pero que concordan as dúas.
aí quedan esas arelas, aí quedan eses desexos. Moitísimas grazas, don Andrés Torres Queiruga, por atendernos. Moi boa Pois tarde. grazas tamén a ti e a vos pola amabilidade e pola sintonía que mostrastes pois nesta entrevista. Obrigadiño, que dirían os nosos irmáns portugueses. Moi ben, gracias.